Seguimos nas mañás dos luns en Radio Colleredo falando de fútbol das categorías que máis ilustran e máis glamour lle dan ao fútbol, que son as de élite. Neste caso, seguimos ao noso Deportivo, tamén ao Real Madrid, os equipos que teñen peñas en Colleredo, e o Madrid que está a piques de iniciar esta semana o fará o mércores a súa andaina no recén estreado Mundial de Clubes. E o Deportivo que entre que elixiu un novo adestrador a semana pasada será Antonio Hidalgo, e entre os non rumores, sino noticias que a prensa da comarca dá como certas de que se vai blindar a Jeremai para que non se marche, a non ser que el atope, como dixo el, a oferta da súa vida, pois esas son as noticias que estes días están a comentar aos aficionados. Fernando Blanco, presidente de honra da Escola Galega de Adestradores de Fútbol, con toda a experiencia que ten en o fútbol en Galicia, pois nos vai a dar a súa opinión de todas estas noticias que nos ocupan e nos preocupan se somos amantes do fútbol. Que tal, Fernando? Moi bons días. Hola, bo día. Bueno, esta cousa así que remataron as competicións, non pensábamos que iba a haber tantas noticias, no Deportivo polo menos, non? Bueno, xa sabes que o tema do fútbol non para, cando hai cambio de adestrador no propio verán, pois sempre hai novedades, a xente está expectante de saber quen se vai, quen chega, bueno, de momento, pois, non hai moitas saídas, están esperando a ver se se move o mercado. Penso que creo que están esperando polo tema de quen ascende a primeira, se o Mirandés ou o Oviedo, e a partir de aí, pois bueno, esperar os descartes deses equipos, igual que fixo o Osasuna con o propio adestrador do Mirandés, que estaba esperando, que era un dos que sonaba tamén pa o Depor, xunto con Antonio Hidalgo, pero se ve que lles gusta moito e o fichou o Osasuna pa o seu equipo en primeira división, pola gran campaña que fixo no Mirandés, o sea que a nivel de xogadores pois estamos un pouco tamén á espera. E o Deportivo presentaba a semana pasada a Antonio Hidalgo, que será o novo adestrador, asina por unha tempada con opción a outra, segundo explicaban, si se ascende, parece ser que sería un dos obxectivos, e se se cumple, pois estaría xa renovado. Que te parece o novo adestrador? Falábamos a semana pasada que parecía probable que lle deran o pasaporte, aínda que non é a máis afortunada a expresión, non? Pero sí que lle ofreceran marcharse a Gil Sanz, que eu saiba, aínda non aceptou, non dixo nada da oferta que lle fixeron de quedar coa canteira, non? Pero ti veías vir todo isto, non? Sí, a verdade é que, bueno, era un pouco unha morte anunciada. Cando non teñen confianza contigo, parece que entrou aí xa con calzador unha vez que cesaron a Imanol, pois, bueno, era un pouco o esperado, non? Se veía que andaban facendo xa un casting de adestradores, falaban de Hidalgo, falaban do adestrador do propio Mirandés, unha serie de xente, se falou de Sergio, que xa xogara no Depor, entón, pues, bueno, cando xa están facendo un sondeo e a ti non che dicen nada, pois xa desconfías, non? Que foi o que pasou. Entón, bueno, unha vez que tiñan xa contratado a Hidalgo, foi cando lle dixeron a Óscar Fixán que non contaban con él, e lle fixeron ese ofrecimento da escola de adestradores que eu creo que non lle convence moito, porque según dixo él xa en algunha manifestación, dixo que él quería seguir adestrando, e me parece todavía moi xoven para sentarse aí nun despacho e dirixir esa escola de adestradores que ten o Depor, non? O sea que, bueno, está aí á espera, pero penso que, como ten contrato hasta o día 30, pois estarán apurando estes últimos días para ver se ao mellor o colocan en outro sitio no organigrama. Pois podría ser un bo director da Begondo, un programa, digamos, un posto máis deportivo que ese de despacho, non?
E que te parece o novo técnico? Como crees que pode xogar o Depor? Eso que din que é un adestador desos que se adapta, non, á plantilla que ten e xoga un pouco en función dos xogadores, que parece que eso sería o ideal, non? Pero que referencias tes del e como te parece que pode ser o novo Deportivo ao seu mando? Bueno, o que falamos sempre que o que está facendo o Deportivo últimamente, xa antes de Óscar Gizán, é que buscan un adestrador xoven, me parece que en este caso, pues, bueno, ten 46 anos, pois non é que teña moita experiencia como adestrador, ten como xogador, que foi dos xogadores que máis xogou entre segunda e primeira, casi chegando aos 500 partidos, me parece, pero, sin embargo, como adestrador, pois ten o Sabadell e agora, pois, esta temporada media no Huesca, ¿no? A verdade é que lle pasa como a todos os adestradores, o sea, dice, no, é que depende a xente que teña, así practica o fútbol, claro. O sea, no Huesca estaba facendo con un sistema que xogaba con 3 centrais, porque sabía que tiña que protexerse, era un dos equipos menos goleados na segunda, pero quizás aquí no Depor teña que xogar de outra forma, que non quita de que cando foi a época de Arsenio e outros adestradores que tiñan un equipazo, xogaban con defensa de 5 e deu resultados, pero aquí ahora mismo tendo a Jeremai, que parece máis probable que se quede, tendo a Mella nas bandas, non vexo eu, ainda que xa o puxeron algunha vez a Mella de lateral, non sei, teria que ter uns carrileros largos. Penso para min que pode ser en algún partido puntual, pero que non vai xogar ca defensa de 5. Entonces, sí que están mirando a hora de o tema tamén de centrais, porque se dice que lle dan a baixa aos dous Pablos e a Jaime, xa son 3 centrais que van fora. Entón, pues, bueno, o único que queda aí é Barcia. Agora ficharon a un, pero parece que, bueno, rapaz xoven con 20 anos, con un pouca experiencia tamén no fútbol, que creo ven do estándar de Lieja. Entón, pues, bueno, vamos a ver que fichajes fai. Están falando de que están en negociacións con Madrid para o tema de que se quede Obrador, máis outro lateral dereito que ten o Madrid do Castilla para ver si tamén yo ceden. Entonces, bueno, está empezando ben a casa por, digamos, pola planta baixa como se ten que facer, no sentido de que creo que ahora mismo o equipo a portería ten ben coberta, pero, sin embargo, ten que fichar toda a defensa, porque, bueno, quedaría, si lle deixan Obrador, non sei se vai quedar Escudero, e ten que reforzar os dos laterales e fichar polo menos 3 centrales. Eso depende do sistema que vai a aplicar. E despois ten que buscar un medio centro que dice que van a traer xente de categoría para ser dominante en a maioría dos partidos, e logo que tantas veces falamos aquí en Radio Culleredo, que ten que fichar un dianteiro centro que che aporte, pois eso, de 15 a 20 goles, porque 15 me parece que os meteu Jeremai, e se non tes un xogador deses, pois en esta categoría non faz nada, a pesar de que falan de que tampouco un dianteiro, un referente, ou que vaya ben de cabeza, un xogador con moita planta, ao mellor para o sistema do Depor, con Mella e Jeremai arriba non lle vai moi ben, porque non son de central, pero, bueno, ten que cada maestrillo, como dicen, pues, bueno, ten o seu sistema. No caso de Hidalgo igual modifica e quere outra xente de centro e remate. Vamos a ver o que nos depara, pero está claro que temos que esperar a ver que se mova o mercado e o que sí están dispostos, porque a prova é que parece que queren atar a Jeremai para que non se vaya, e a través de Jeremai facer un equipo forte, con ideas xa de ascender, a pesar de que daban o plazo de 4 anos, pero si pode ser o ano que ven moito mellor. Pois vamos a esperar a ver que xogadores traen, e a partir de aí pois podemos decir si ese equipo, polo menos polos nombres, hasta que vexamos xogar, quen de dar pois un pouco de vidilla a eses equipos que vai haber fortes, como sempre se conta con eles, como pode ser o Sporting de Xixón, o Málaga, o Zaragoza, baixou as Palmas, o Valladolid, pois, se non tens un equipo moi forte para competir, non faz nada.
Bueno, parece que por lo menos xa con a fichaxe do técnico se dá un paso adiante, se deu pronto, máis ou menos, e agora eso sí, terán que seguir pronto novos anuncios porque a pretempada comeza o día 7, o 7 de xullo, se non estou trabucado. Teñen, parece que idea de facer pretempada en Inglaterra e facer moitos partidos ali. Imagino que agora con esta ventaxe de que dende hai casi un mes xa sabían que se mantiñan e que podían empezar a traballar, bueno, polo menos que non paso da semana ou da campaña anterior, que tardaron moito en fichar, non? Sí, eu penso que iso é primordial, no? Eu vexo equipos que xa se están movendo, como Cádiz, están fichando xa xente importante, todo eso o equipo, está claro que a Secretaría Técnica non se pode quedar dormida, que pode esperar por un xogador do Oviedo, por falar os que están xogando ahora, digamos, a final para ascender o Mirandés, en que do Mirandés a maioría deles son cedidos e pertenecen a equipos importantes, pero bueno, igual no Oviedo pois se pode pescar algo, ten xogadores importantes como Alemão, Colombato, ten xogadores moi bons, entonces penso que agora será cuestión dunha semana, que me parece que a final esta xogan o sábado, esas se estarán movendo, palabrando xogadores, e a partir da semana que ven, pois como ti ben dís, empezarse a dar nomes, porque prácticamente ahora, pues bueno, quedan 3 semanas para que temporada, o tempo pasa volando e o día 7 xa teñen que estar en Abegondo, entonces pouco a pouco, en estes 15 días ahora que nos quedan deste mes de xuño, teñen que empezar a aflorar aí os nomes de xente que teñan xa atada para seguir, ¿no? O sea, no sentido de que sí que é verdad que de momento non falan de baixas, pero xente que ten con contrato, ahora mismo que non sei se ten 28 ou 29 xogadores, primeiro ten que deixar sair e dar de baixa, pois eu que sei, a Budini, Barbero, o que deron o ano pasado, a pesar de que teñen contrato, pois hai unha serie de xogadores que penso que non poden continuar aquí. Entón, en canto vaya dando baixas, que hasta ahora non din nada, empezarán a dar nomes de chegada. Primeiro hai que deixar sair, desde logo. Bueno, o Madrid neste caso tamén está facendo fichaxes, aínda que parece que unha das que podía ter máis relumbrón. O ex deportivista Carreras pois parece que tampouco vai poder polo de agora facerse realidade porque o Benfica pois pide pasta e o mellor o vemos, pero con a camiseta vermella estes días no Mundial de Clubes non será polo de agora co Real Madrid, un Real Madrid que debuta, falábamos antes de empezar a entrevista, e o mércores, como nos decía moi ben Fernando, que está moi actualizado, decía no grupo H, efectivamente o mércores ás 9 da noite, Real Madrid Al Hilal. Como te parece que pode facer o Madrid? Onte o Atlético de Madrid se levou 4 do campeón de Europa, do PSG. Bueno, eu sempre dicen que este é un campeonato que montou a FIFA aí que son moitos cartos, moitos equipos, e que é verdade que están os mellores, pero sin embargo é un pouco parecido a Champions, ¿no? No sentido de que hai moita desigualdade, o sea, a xente quere ir por a cantidad de diñeiro que vai a traer, tanto o Real Madrid como o Atlético de Madrid, pero non pode haber unhas diferencias como lle meteu onte, me parece que foi o Bayern Múnich 10-0, o sea, 10 partidos que non teñen sentido, ¿no? Pero despois dentro deso, pues bueno, ayer vemos que o PSG vapuleou o Atlético de Madrid, que é o equipo que máis en forma está o PSG de Luis Enrique, vamos a ver que nos depara o Madrid con o tema de ese debut o próximo mércores, pero penso que hasta que queden os dous primeiros de cada grupo, a verdade é que eu ayer vin o Paris Saint-Germain, se vexo que son dous equipos bons, sí, co vexo, pero se non os outros anos, presta atención porque a mí non me ten gracia que a un equipo lle metan 10 ou 6 ou sea, resultados moi abultados, entón se vai empezar a ver un campeonato bonito cando queden os dos primeiros de cada grupo e se pasen xa a octavos ou cuartos, aí se van a ver os importantes, ¿no? Entonces hasta ahora
pues bueno, vamos a ver si é capaz de, despois da derrota, meterse o Atlético de Madrid, que lle vai a costar. Vamos a ver que nos fai o Real Madrid o próximo mércoles, como ti ben decías, ás 9 da noite. E a partir de aí, pues bueno, xa máis ou menos se van xogando todos os primeiros partidos, se vas vendo o nivel de cada un. Moitos están con moitas probaturas, como Manchester City, vendo fichaxes, estamos con o tema de, falabas de si iba carreras para o Real Madrid ou non, de momento vai a xogar seguramente con outro equipo, outros que xogan con Madrid e que depois se retiran, pode ser o caso de Modri e de Lucas, o sea, hai unha serie de cousas que, bueno, van aí un pouco como escaparate, pero non están todavía os equipos formados, ¿no? Penso que ao final me dá a miña impresión que lles vai pasar factura polas poucas vacacións. Están negociando incluso con AFE para que a estes xogadores lles den despois 2 semanas cando veñan, non sei se chegará porque por convenio teñen que ter un mes, entón penso que van a chegar bastante agotados, tendo en conta que a Liga empeza o 15 de agosto e o campeonato este do mundo, digamos, desta Liga, pois vai a estar prácticamente un mes ali xogando, entonces, pues bueno, vai a ser moito esforzo, se queixan de que fan unhas temperaturas enormes para seguir xogando o Mundial de Clubs, e a verdad que ao final eu creo que lles vai a pasar factura de cara a temporada que ven. Para ti está fichando ben o Madrid? Sí, porque, bueno, Madrid prácticamente non lle fai falta nin secretario técnico nin director deportivo. Aquí se fala moito de Soriano, se fala moito de a Secretaría Técnica. Eu do Madrid non conozco nin o director deportivo, só sei que existe Florentino, e cando ve que é unha estrella mundial que destaca, pues bueno, lle dá igual pagar 30, 40 ou 55 que piden ahora mismo por carreras. Entonces, ficha sempre o mellor. Se pode equivocar con algún, pero é moi difícil, ¿no? Se ti vas a por eses xogadores que son xa figuras mundiais, pode ser que non se adapte, que tenga algún problema, pero é difícil non acertar, ¿no? O sea, máis complicado, como digo, ten o Depor, que traía 14, igual acerta en un, como foi o caso do Leito Ponteiro. Pero Sí, parece que te perdemos, Fernando. A ver, ahora. Nada, no se te escoita mal, como se estuveras aí. Sí. Ahora mellor, sí. Digo que eses equipos están xogando, están fichando moi ben, e é difícil equivocarse, ¿no? Penso que hasta ahora, pues bueno, vai a esperar as baixas de Modri e Lucas, non sei se darán algunha máis, pero sí que os que están chegando son grandes xogadores. Vamos a ver se recupera Carvajal, que viaxou tamén co equipo, para ver se vai adaptando, pero claro que está fichando moi ben. O Madrid é difícil que falle nos fichases, ¿no? E decías últimamente que o mellor o que máis lle fai falta. Ti decías en algún programa anterior que quizás o medio do campo, non? Sustituir, que é difícil a Kroos. Sí, bueno, xa falamos, é verdad, no outro programa, porque se agora vai xa de Kroos e une xa de Modri, pois o medio campo queda un pouco maleiro, ¿no? Entonces, ten que tratar, que son xogadores que é difícil de encontrar no fundo, porque tens que pagar unhas cláusulas enormes, sabes en que cantidades se están medindo por un carreras que bueno, que hasta xogou nas categorías inferiores do Racing e do Deportivo e que anduvo por aí en varios equipos e, sin embargo, ahora está destacando moitísimo e se piden 50 millóns de cláusula. Entonces, sí que é verdade que, igual que reforzar os laterales, porque se vai Lucas e Carvajal non sabemos o que vai a dar, ten que fichar para o centro do campo, pero claro, teñen que ser xogadores que non veñen aquí a facerse, sino que xa estén feitos. E iso ahora mismo non é sencillo, aparte está o Manchester City de Guardiola que arrasa con todo, vamos a ver si fichan polo menos un par de xogadores, porque a parte de arriba a ten ben cuberta, pero non pode estar como o último ano de Ancelotti botando man de chavales no Castilla que poden chegar, só decimos sempre, que ser grandes xogadores, pero hai que saber cando os metes en momentos puntuais ou cando o equipo está gañando, para que se vayan
facendo o composto pouco a pouco, pero non lle podes dar xa de salida esa presión e o que xogar no Bernabéu ante 90.000 espectadores son chaval do Castillo. Bueno, pues veremos que nos depara a semana, sobre todo con ese debut do equipo merengue este mércores frente ao Al Hilal ao Mundialito de Clubes na Copa na Copa do Mundo de Clubes que organiza a FIFA e que está a ter lugar nos Estados Unidos, na que onte perdía o Atlético de Madrid por 4-0 frente ao flamante campeón de Europa, o PSG. Tamén moi atentos ao que suceda no Deportivo, a ver se van facendo fichaxes e, sobre todo, se cumple ese que parece, esa é a idea, blindar a Jeremai e evitar que se marche e construir o equipo en torno á figura do Canario e tamén de Mella, imagino. Fernando, falamos a semana que ven. Pois moi ben, vamos a ver se xa temos bons resultados do Real Madrid, porque ahora é o único que nos queda xogando para darlle boas noticias a Peña Madridista de Culleredo, e se podemos anunciar algún fichaxe xa do Deportivo, pois xa nos damos por contentos, xa que vamos a afrontar estas semanas aquí de junio, a ver se polo menos nos dan algunha boa noticia. O galla que sexa así. Gracias. Falamos a semana que ven. Un saúdo. Unha aperta.